O xurado valora especialmente o seu temperamento, que o coloca sempre na posición óptima para valorar o alcance de cada noticia, reclamar ademais exixencia e compromiso a súa xente na procura da mellor información e acadar finalmente a satisfacción do deber cumprido. Mais aló da redacción, engade o xurado do Premio Diego Bernal, quen o coñece e trata destaca a súa bonhomía e sensibilidade que dende hai anos o fai acredor do afecto e do recoñecemento da profesión, na que ademais un bon número de xornalistas se formou a súa beira. Bueno, por todos estes motivos, queda xustificado o Premio Diego Bernal 2026 a Julio Rodríguez. Así que, para chegarnos a máis ángulos do seu perfil profesional e humano, imos escoitar a continuación o catedrático de Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela, responsable ademais nesta xornada de laudatio, Xosé Soneras. Da Xunta de Galicia, señor presidente do Parlamento, señor secretario xeral de Medios, señor alcalde de Quintela de Leirano e señor editor de Región. Julio Rodríguez González naceu en Quintela de Leirano, comarca de Terranova, terra de poetas, escritores e xornalistas como Curros Enrique, Celso Emilio Ferreiro e Méndez Ferrín e varios outros. É licenciado en Ciencias da Información, Rama de Periodismo pola Universidade de Navarra e este ano cumplirá 40 anos de profesión periodística que iniciou en 1986 en la región de Ourense, grupo no que desenvolveu a maior parte da súa trayectoria profesional. Xa desde o primeiro momento asumiu cargos de responsabilidade e sempre se mantivo con éxito en postos directivos. En 1986-88 foi redactor responsable de Región, 88-99 director de Atlántico Diario, 99-2002 director de informativos de Televisión de Galicia, 2002-2005 director de informativos de Televisión de Galicia, 2005-2007 director adxunto de Diario da Región, 2007-2008 director de Atlántico Diario e 2008-2026 director de Atlántico Diario, cargo que ocupa na actualidade. Tamén participou como colaborador en programas de debate radiofónico e televisivo sobre temas de actualidade na Radio Galega e na Televisión de Galicia en distintas etapas e foi membro da Comisión Permanente do Consello Asesor de Telecomunicación da Audiovisual de Galicia. Era a finais dos anos 80 cando coincidimos en Ourense na relación de la región 4 xornalistas recén licenciados para que se un mundo novo, Julio Rodríguez, Maite Jimeno, Juan Carlos Ortiz e máis eu. Nesa redacción había moitos profesionais que levaban décadas traballando ali. Alfonso Sánchez de Izquierda, director xeral, Maribel Oteliño, Alejandro López Oteliño, Celso Montero, Manolo Rey, Alvarado, López Abrado, da Región Internacional, e outros máis recentes como Manuel Fernández Gallego, Xosé Lois Carrión, César Silva, Lalo Pavón, Fernando González Macías, Miguel Sánchez, Pilar González, Dolores Rosada, Xosé Manuel Luis Garballo, Xosé Manuel de Reyes, Xaime Calviño e Fernando Sobrinho. Pero ese momento foi determinante porque era cando os medios de comunicación empezaban a experimentar unha transformación tecnolóxica sen precedentes, a informatización das redaccións. Ese proceso non foi inmediato, senón que se prolongou varios anos e esa circunstancia fixo que na mesma redacción conviviran os ordenadores modernos con máquinas de escribir clásicas. E non só convivían aparatos distintos, senón tamén dúas xeracións de redactores con dúas formas moi diferentes de entender o xornalismo. Isto, que pode parecer moi conveniente, visto con perspectiva, foi algo moi positivo para todos nós, porque nos permitiu aprender e adaptarnos ás circunstancias complexas e asumir con naturalidade uns procedementos de traballo novedosos para todos, que aínda non estaban homologados. Naqueles momentos convivían dous procesos informativos con protocolos moi distintos e os costumes do mundo analóxico chocaban frontalmente con novidades do mundo digital. Os correspondentes ainda editaban as súas crónicas por teléfono, as grabadoras que se utilizaban nas rodas de prensa pesaban 2 kilos e ao mesmo tempo os ordenadores xa estaban integrados nunha redacción moderna e automatizada. Pero a maquetación do periódico ainda se diseñaba con bolígrafo e un folio. É verdade que non foi fácil adaptarse a un proceso informativo tan especial, onde case todo era descoñecido, pero ao final sempre seguían ben as cousas. Iso sí, con moitos horarios infinitos e coa sensación de que non pasaba o tempo, pois moitas veces case xuntaba a hora do peche do periódico co inicio da xornada do día seguinte. O xornalismo, naquela época, era analóxico, e tamén eran analóxicas as relacións persoais. Todo estaba humanizado e as vivencias eran moi diferentes ás que se experimenta hoxe en día no teletraballo. As empresas privadas eran negocios familiares e non sentíamos que formamos parte desa familia, a familia Outeiriño. Daquela as redaccións eran espazos onde era moi difícil saber onde acababa a vida personal e onde empezaba a vida profesional, pois compartíamos confidencias e anécdotas e non existía esa competitividade feroz que predomina agora nas relacións dos negocios. A finais dos 80 foi un momento sociolóxico especial. Todo era novidoso, a información das relacións, como xa comentei, e a modernización da sociedade. A campaña Galicia Moda foi un dos mellores exemplos desa modernización estética e social, e Ourense foi un protagonista especial dese momento de apertura e de cambio tan extraordinario.
Julio, Maite, Juan Carlos e máis eu, temos a sorte de ter un xefe excelente, Paco Campos. Sabía transmitir a paixón por o xornalismo mellor que ninguén e mantiña a relación co periódico viva e en alerta en todo momento. Era famosa a súa frase: esa noticia non interesa a nadie, quero sangre, entendida metafóricamente, por suposto. De feito, na relación era coñecido como el Teniente Castillo, en referencia a un duro destacado policía da serie Miami Vice, famosa naquela época, e de algún xeito tamén me afiliada a Ourense, pois os actores vestían con roupa de Adolfo Domínguez. Pero detrás dese carácter forte estaba unha persona como o facto privilexiado para as noticias, que vivía o xornalismo con paixón e que protexía e defendía por enriba de todos os seus redactores, unha cualidade que tamén herdou Julio. Naquela época quedan centos de anécdotas e de experiencias que, recordadas agora, debuxan un entorno de traballo especial. Por exemplo, acocamos arrastrando metros e metros de teletipos para a redacción, mentre día continuamente de noticias das agencias, contaba chistes e falaba con algún redactor, todo en simultáneo, así, literalmente. E tamén recordo a Julio maquetando o periódico dun bar a red da mañá, mentre almorzábamos Maite, ele máis eu. Con todo isto, para que coñezan un pouco o entorno no que nos formamos, para que coñezan un pouco o entorno no que nos formamos laboralmente. Isto hoxe, con perspectiva, eu penso que tivemos moita sorte porque era unha relación na que predominaba a convivencia e o compañerismo. Os entornos e as convivencias configuraban as personalidades. Eu estou convencido de que esa experiencia tan complexa, pero tan enriquecedora que vivimos na región, influye nas nosas personalidades para sempre, tamén na de Julio. Se teño que destacar unha característica daquela época é a liberdade coa que nos permitiron traballar Paco Campos e Alfonso Sánchez Izquierdo na redacción. Unha liberdade que, tristemente, hoxe non existe nos medios ni na sociedade, pois está todo tan regulado, tan normativizado, que case non se pode falar de nada sen que alguén se sinta ofendido. Agora vivimos nunha sociedade enferma, onde cada día hai máis tabús e se inventan metáforas e eufemismos para evitar chamar as cousas por o seu nome, que é como mellor se entende. Esa liberdade foi a que caracterizou sempre a trayectoria profesional de Julio. Julio é unha persona con carácter, con carisma, con autoridade e con gran sentido do humor, con unha gran capacidade de traballo que lle gusta facer as cousas con rigor. Ten un liderado natural que consigue que todos os compañeros que traballan na redacción se sintan integrados e que forman parte dun proxecto común. E tamén ten unha visión innovadora, de feito, foi un dos pioneiros en incorporar o internet ao proceso informativo. Eu destacaría o seu pragmatismo, a súa capacidade resolutiva, que lle permite tomar decisións importantes de forma inmediata, unha das principais cualidades que debe ter o xornalista, pois a actualidade muda constantemente. E isto non é incompatible con a sensibilidade que permite observar determinados acontecementos con sosego. Esta é outra das cualidades de Julio, observador permanente da realidade e analista certeiro dos acontecementos máis imprevisibles. Sempre foi un profesional con recursos e habilidades para resolver calquer imprevisto de forma inmediata, con elegancia e con brillantez, e con capacidade para buscar un punto de vista diferente das cousas. Sempre lle buscou ofrecer unha perspectiva das noticias para diferenciarlas das versións homogéneas e oficiais que daban os demais medios. Julio ten o periódico que dirige na cabeza, literalmente. E toda a xenda informativa da semana e os seus compañeros de Televisión de Galicia contan o mesmo que ando a xefe de informativos ali. Podes dicir que é un xornalista transversal, pois ten coñecementos de política, de economía, de sociedade e tamén de deseño, pois como xa dixen, a ler que é maquetado o periódico. E tamén ten capacidade para adaptarse a cambios para integrarse en equipos de traballo diferentes. De feito, pasou da prensa á televisión e logo volveu á prensa, adaptándose perfectamente e con facilidade a circunstancias, contextos, escenarios e procesos informativos moi diferentes, e sempre con éxito. Eu diría que para Julio o xornalismo é unha profesión, pero por enriba de todo é unha vocación. De feito, ata agora dedicoulle máis tempo ao traballo que a vivir a vida. Por iso, parte deste premio corresponde tamén a Maite, extraordinaria compañeira de recamos e estudantes na Universidade de Navarra e tamén brillante xornalista, e os seus fillos Alba e Borja. E para rematar, quero recordar a Diego Bernal, excelente xornalista e amigo con quen compartiu moitos momentos na zona bella de Santiago. Moitas gracias.